Un aplauso. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Eu veño vos falar hoxe da miña vida. Nací en la cuenca minera de Asturias, en la barriada de los Barreros, en la cuenca minera de Asturias, aunque todo el mundo lo conoce por Barredos, que é un nome deturpau que nunca perdió. Allí, en la comarca, en el colegio de los Barreros, baixaban los guajes, los neños de todos los pueblinos de la Redolada, de Meruxal, de Les Quintanes, de Villoria, de Tolivia. Entre nós falábamos unha lingua que nos decían que era pouco fina, ¿no? En realidad, nunca nadie nos dixo daquella que faláramos unha lingua diferente a la que sentíamos pila tele. Y los maestros en la escuela non se cansaban de corrixir, ¿no? Porque lo que querían era que faláramos como lo falaban aquellos neños que desde la capital llegaban los fines de semana a nada máis que 35 kilómetros de distancia. Pero naquel tiempo, yo creo que naquel tiempo que la xente que estábamos en Barredos pues cantábamos al alto la lleva los cantares del agrorock, de los berrones, importábanos mucho más apostar entre nós a ver quién sabía más de vaques, de ovelles, de cabres y sobre todo quién tenía más conocencia de requexios pequeños, donde pasteaba por verano el ganado, ¿no? El nuestro, por ejemplo, pasteaba pa Peñamayor, y Peñamayor era para nosotros Peñamayor era la nuestra peña, ¿no? Y era un lugar bien afallaizu, donde a veces podías ver el mar de nubes, un miradorio de media Asturias y un lugar que foi abellugo durante muchos años para la resistencia antifranquista, ¿no? También algún espacio de terror fascista, ¿no? Muchos neños daquella aprendimos en Peñamayor a querer el monte, a amar el mundo rural, a querer la naturaleza, ¿no? Todavía me acuerdo muchas veces cuando subía al monte con mi papá les yegües que siempre decía que quería ser montañero y mi papá neciaba retrucando y retrucando lo mismo, ¿no? Que al monte había que ir a algo, ¿no? Y era verdad, había que ir a algo. Pero en aquel enguedello de xente que había en la barriada de los Barreros, alí tamén chegou unha persona, ¿no? Entre toda a xente que chegou. A miña avoa, Asunción, chegou desde Coristanco sabendo soamente a lingua de Coristanco. E mantívose con esa lingua en la barriada de los Barreros durante as décadas, simplemente ca lingua de Coristanco, sin apenas problemas de comunicación. E ainda hoxe hai xente que se lembra de frases en galego da miña avoa. A miña avoa que, además de exportar a lingua, exportou un coñecemento de horta como auténtica labrega bergantiñán. A miña familia decide marchar para Galicia, marchar para Carballo, e teño que decir que Carballo tamén foi un sitio de acollida, ¿no? Un sitio de acollida para min, e tamén para toda aquela morea de rapaces e rapazas que empezaban comigo ao instituto, ¿no? E que viñan de todas as aldeas e de todos os povos que había ao redor de Carballo, ¿no? Xente da zona Gandeia, xente da zona Labreja, xente dos Pescos, de Malpica. Teño que decir que sempre me atopei moito máis a gusto entre aquela xente que quizá a mellor coa xente que viñan a mellor tamén desde a capital e tamén a 35 kilómetros de distancia, non? É curioso. Naquela época a miña depresiva, o que máis se podía parecer a estar ali cerca de aquel miradorio de media Asturias en Peñamayor era coñecer o rural de Bergantiños. Salín ca bicicleta, porque con 16 anos non tiña nin carné nin coche, e salía pois, a dibuixar o que máis me gustaba, no? E o que máis me sorprendeu foi todo o patrimonio bergantiñán, no? Entón o que facía era dibuixar as igrexas, dibuixar os pazos e chegar a casa e facelos de cartón co ánimo de algún día facer unha maqueta que nunca existiu, no? Ainda están por aí as casas, tuvenas buscando estes días. É importante isto porque penso que este treito da vida, quizá che marca, pode ser a miña, digamos, o xérmolo como o xérmolo para coa miña labor activista, sei que me podo considerar así, e en todo caso o xérmolo para a miña participación na fundación
e no posterior traballo dunha asociación que representa moito para min, a Asociación Ambiental Senda Nova. Tiña moitísimos exemplos demais para comentarvos hoxe desta asociación. Non teño tempo en 15 minutos, pero quería simplemente abosarvos un par deles, un par deles que amosan un nexo común en todos os exemplos que tiña, de como o patrimonio natural, cultural, paisaxístico, ten unha relación indivorciable, insolterizable, inseparable cun patrimonio inmaterial lingüístico que é transversal. Simplemente dúas pinceladiñas. Estes rapaces que vedes aí son os rapaces da Escola Ambiental de Senda Nova, unha proposta das máis interesantes da asociación, no que colabora o Concello de Carballo. Estes rapaces aprenden patrimonio todas as semanas durante 8 meses. Estes rapaces son de Carballo. Sabedes que Carballo, vidichedes as enquisas, non? En Carballo botas o galego por fora, non? Temos en galego, sabedes que en Carballo os días de feira cargan patacas para a Coruña e cargan palabras e palabras que van repartindo en Coruña despois a salida do Burger King. Pero estes rapaces e rapazas que vedes deste sitio onde se fala tanto galego, estes rapaces e rapazas entre eles falan en castelán a maioría. Falan en castelán, falan de escoitos e falan de Minecraft, non sei o que, falan de pantallas, falan de videoxogos e de que algunha vez van ao Gisc e a comer ao McDonald's, porque en Carballo somos guais e temos McDonald's xa. Estes rapaces falan en galego cando falan da propia escola ambiental, cando teñen que nomear bidueiros, algueiros, cando teñen que dicirlle aos compañeiros que na cámara de fontotrampeo que puxeron se a illes un porcoteixo e un raposo, ou cando teñen que explicarlle que van ir de excursión a Ribeira da Pena, ao Esteiro do Anllóns ou a Baldaio. Síntome parcialmente identificado con estes rapaces, eu como guía de montaña, síntome identificado porque para nós, que somos estes guías raros que minten en canto ao treito que queda por andar, que en vez de pisar aceras, andan sempre polas pedras, pola lama, que a xente que anda con eles anda sempre mollada. Temos dous recursos importantes, un é recurso material do espacio que estamos a falar e outro é a propia lingua. Hai linguas que encaixan no territorio e hai linguas que non encaixan no territorio. Para nós é imprescindible facer unha transmisión nesa lingua. Por iso é tan importante os guías locales, sobre todo no medio natural, no medio rural, que é onde permanecemos os guías de montaña sempre. Teño que dicir que nestes tempo todo que me tocou vivir como vía en queda, como guía e tamén como Senda Nova, somente houve 2 veces que me pediron cambiar de lingua. A primeira foi para gravar para Radio Televisión Española nun programa dos informativos estes despois do telediario, que me pediron que tiña que ser en castelán e, decidimos en Senda Nova de que as nosas intervencións iban ser en galego e acabaron por non salir. Sería a única vez que saldría Senda Nova en uns informativos de Televisión Española e non saliu. E a outra vez teño que decir que foi nunha saída con normalizadores lingüísticos galegos, que nunha das intervencións me pediron facela en asturiano, cousa que tampouco puiden porque tratábase de falar de Baldaio, e non son quen de falar noutra lingua que non sea a lingua de Baldaio. Quería contarvos tamén un nexo que ten co autoodio, que tamén me parece interesante. Un autoodio lingüístico que fai que as administracións, sobre todo, intenten tapar a lingua de alguna maneira. Acabo de comparámoslo todos os días cun autoodio paisaxístico, que sobre todo as administracións teñen coa nosa paisaxe. Agora mesmo que solamente nos quedan prácticamente os ríos e a beira dos ríos como recurso natural, este río está sendo esnaquizados. Lugares como Verdes e como Río Anllóns, un camiño de troteiros está sendo esnaquizado con zaorra e con entullo das cidades, un lugar virxen, patrimonio natural, rede natura, acaba sendo un paseo da Castellana, ao que solamente lle faltan as farolas e as papeleiras. As papeleiras creo que xa as ten. E por último, quería comentarvos sobre unha anécdota
que me pasou fai un tempo, na miña labor social coa miña parella Eva. Un día que estábamos nunha actividade en apoio aos mariñeiros do cerco, hai uns anos, aqueles mariñeiros estaban debaixo dunha carpa unha tarde de invernía. Aqueles mariñeiros estaban, lembrome perfectamente, non? Á esquerda había un grupo de mariñeiros de Malpica xogando as cartas, á dereita había un mariñeiro de Ares. Entramos e puxémonos a falar co mariñeiro de Ares e foi moi interesante porque amosounos un coñecemento da costa galega minucioso, as laxes, as calas, os baixos, as rías, había todo da costa galega, solo da costa, pero toda a costa galega tiña un coñecemento perfecto, non? E nun momento dado, ese mariñeiro de Ares coméntanos que hai un sitio en Galicia, evidentemente tiña que ser da costa, donde é o sitio con menos finura de Galicia. Entón, eu a escoitar a palabra finura, unha palabra que xa tiña desde neno, como bastante arraigada, non, digamos, pregunteille por qué, non? Entón o mariñeiro de Ares intenta explicarme de que esa finura chega como a bocanadas, non? Hai unha insuflación grande de finura que entra desde Asturias e vai recorrendo a costa en dirección poñente, toda a recortada costa galega. E hai outra insuflación grande de finura que chega desde Tui e vai en dirección norte recortando toda a costa galega. Pero a medida que vai camiñando, vai deixando finura por cantos sitios vai. E cada vez vai habendo menos finura e menos finura. E o mariñeiro de Ares vai chegando a un sitio da esquiniña de Galicia e dime, e aquí señala un mapa mental que coñecía perfectamente, aquí é o sitio donde hai menos finura de Galicia. Malpica de Bergantiños. Eu, sendo bergantiñán de adopción, e os mariñeiros de Malpica ali, a pregunta era clara, non? Que é o que pasa? Un mariñeiro de Ares pregúntalle varias veces a Manuel, aquel mariñeiro de Malpica, que por favor lle escoitara, non? Hasta que o mariñeiro de Malpica, que queres, ó? E dille, por favor, Manuel, contéstame o que me contestaches pola mañán. Ares é mellor porto que Malpica. O mariñeiro de Malpica levántase, saca o pitillo apurado da boca, ponse cómodo e desde o máis profundo do bandullo di a frase máxica, non? Non a Esa frase, mirando para o mariñeiro de Ares, todo cheo de razón por esa frase, e eu nese momento que quixen por todos os medios ser tamén de Malpica, non? É curioso porque nesta época xa que divide o mundo moito máis en recunchos pequenos, en parroquias, en lugares, en aldeas, moito máis que en patrias que se solapan, gustaríame ser de todos cantos recunchos visitamos neste noroeste peninsular con vía inquera, non? Gustaríame ter esa capacidade. Creo que, en realidade, que unha das sensacións máis profundas que temos como pobo e como a individuos é a sensación de que te fagan partícipe dun territorio, non? Creo que a maioría dos povos do mundo, unha das súas premisas é precisamente a hospitalidade, non? E eu valoro moitísimo eso, gustaríame ter a capacidade de falar as variedades dialectales, de saber de todo cantos eses recunchos, evidentemente é imposible. Evidentemente, un non nace donde quere, non escolle donde nace, pero sí escolle o compromiso co territorio. E teño que decir que creo, que penso sinceramente, que nos une moito máis, que nos une máis incluso que falar a mesma lingua, nos une o compromiso por elas, non? Teño a sorte, creo, de haber criadome no rural, de terme criado no rural, e teño a sorte de vivir no rural e compartir vida coa miña parella de vida, Eva, que é a responsable da librería Clarión, un auténtico clarión lingüístico e que me demostra isto que vos estou dicindo todos os días, non? Unha reivindicación continuada na librería e en redes sociales a prol do galego. Clarión é tamén un blog en asturiano que precisamente foi recoñecido pola propia iniciativa Polo Asturiano, non? Non sei realmente o futuro destas
destas linguas, non? De cada unha destas linguas, asturiano, lionés, naviego, sanabrés, galego, todas estas linguas do noroeste peninsular onde nos movemos en Vía Inqueda. Quizá ese matrimonio indivisible, si é que así temos o bastante negro o futuro, non? Si vai co patrimonio natural e cultural o patrimonio lingüístico. Pero penso que hai unha esperanza, non? Unha esperanza en color verde esperanza, non? Xa sei os datos demoledores de que en Galicia a lingua máis falada non é o galego. Pero estou completamente seguro, sin mirar ningunha enquisa, que no 90% de Galicia, que é chan verde, no chan verde a lingua mayoritaria é o galego. No rural, a lingua mayoritaria ser o galego. Teño un amigo que me di que os que falan a castelán están amoreados. E é pouco certo, non? Porque viven nas cidades, non? Eu creo que temos unha lingua que foi a encargada de nomear centos e centos de topónimos. Temos en Galicia 33.000 núcleos de poboación dos 70.000 de todo o Estado. Desde fai 2000 anos dividimos o territorio en 3.500 castros que forman a paisaxe e o minifundio galego. Un minifundio que agora estamos esquecendo. E unha lingua que vai completamente ligada a ese territorio que tamén estamos esquecendo. Quizá ese verde de esperanza este por mirar ao rural. E creo que se miramos ao rural todo vai a encaixar mellor. Por último, quería comentarvos, quería falarvos dun suaño pequeño, non? Que é que unha das primeiras vegaes precisamente que ficimos salides con Vía Inqueda quisi precisamente que fuere a Peña Maior, la nuesa peña que entá quero compartir con vosotros, non? Peñamayor fue el escenario de aquella salida con un grupo mayoritario de gallegos y de gallegues que sintieron asturiano sobre el patrimonio entá amenazado, patrimonio cultural, natural, paisaxístico, entá amenazado pola codicia del oro e del cobalto. Aquel sueño que se puede volver a cumplir con la lingua, aquel sueño de aquel neño que quiso un día ser montañero en Peñamayor y que tornó muchos años después a esta peña mítica como guía de montaña para ir al monte a algo. Estes son os meus recunchos pequeniños, as miñas linguas pequeniñas. Moitísimas gracias por escoitarme. Thank you.